Noso día a día, a Liga traballa man a man co asociativismo de base do noso país, tecendo vínculos de colaboración e traballo continuado. Por iso, esta segunda Asamblea Nacional aposta por seguir esta liña e pula pola creación de centros sociais e asociacións culturais e a continuidade das que xa están en funcionamento como ferramenta de construción de cultura e poder popular. Entendemos o ataque á sanidade como aplicación esteido das mesmas políticas neoliberais que procuran o derrubamento do ensino público. Condenamos o desmantelamento do ensino público no rural, pechando as unidades escolares e desaparecendo o programa preescolar na casa, sen ningún apoio por parte da Xunta de Galiza. Condenamos o decreto de comedores aprobado polo goberno de Feijóo. Nun contexto de tráxico aumento da pobreza, o xantar gratuito na escola garante a insesta de cando menos unha comida completa para paliar problemas nutricionais e de saúde na infancia. A decisión da Consellería dirixida por Xesús Vázquez atenta contra os dereitos da infancia e procura fundir aínda máis na depresión as familias. O sistema capitalista afóganos cada día máis e moitas son as familias que teñen que deixar as súas casas por seren desfiuzadas, a non poder saldar a súa débida hipotecaria ou mesmo chegan ao punto de acabar coa súa vida, como vemos de ver esta semana cunha parella en Compostela e como podemos ver no día a día. Por iso, a segunda Asamblea Nacional da Liga mostra o seu frontal rexeitamento ao sistema que provoca esta situación. No noso país vemos nestes tempos como se priva a milleiros de familias galegas traballadoras dos seus aforros de toda a vida por vía da estafa das participacións preferentes e subordinadas. Persoas que un día ven como desaparece grande parte do fruto do seu traballo e como son abandonadas polas institucións burguesas que legalizan o roubo, aplican quitas e protexen os estafadores e especuladores. A Liga Estudantil Galega respalda as afectadas por este roubo e exixe a devolución íntegra dos aforros roubados ás vítimas. A Liga Estudantil Galega mostra a súa solidariedade coa mocidade galega condenada á diáspora e á migración. A expulsión dos máis novos é unha forma de espolio que bota por terra o investimento das clases populares do noso país nunha educación de calidade que sirva para crear riqueza na Galiza. Exiximos ao goberno medidas que garantan o retorno dos nosos emigrados á terra. Saudamos a Asociación Monte Pindo e apoiamos a súa loita pola declaración do territorio como parque natural. Saudamos e apoiamos a todas as organizacións e asociacións que loitan polo desenvolvemento do territorio no rural galego e o traballo a prol da soberanía alimentaria. Estamos en contra da presenza de implantación de bases militares na Galiza, nomeadamente a que trata de instalarse hoxe no aeródromo de Rozas, en Lugo. Rexeitamos o modo de produción industrial que prioriza a destrución do territorio sobre un desenvolvemento sustentável endóxeno e a acumulación do capital das transnacionais sobre a fixación do emprego no rural. Polo tanto, amosamos a nosa solidariedade coas afectadas polo proxecto de extracción de feldespatos na comarca da Limia, na Serra do Galiñeiro e o proxecto mineiro de Corcoesto, punta de lanza da Uriferia na Galiza. O territorio é un préstamo legado das xeracións que están por vir. Desde a Liga Estudantil Galega sabemos que o pleno desenvolvemento da nosa lingua pasa polo establecemento de vínculos cos restantes países de fala lusófona. Por iso, apoiamos a iniciativa legislativa popular Valentín Paz Andrade. A segunda Asamblea Nacional resolve apoiar a todas as organizacións, movimentos sociais e persoas que realizan unha defensa activa da lingua galega, que pulen polo seu prestixio e normalización e que actúen a prol dos dereitos das galegas a vivir en galego. A parte, rexeitamos frontalmente os ataques dos gobernos galego central, tanto as leis que regulan o idioma a un segundo plano, como recortes que buscan afogar o noso sector cultural e, con el, as expresións artísticas na nosa lingua. A Liga Estudantil Galega entende que os medios de comunicación en galego son unha ferramenta básica para a normalización da nosa lingua e do propio panorama mediático do país. Animamos a sociedade civil a comprar ou suscribirse aos medios na nosa lingua, sen esperar por axudas institucionais
A segunda Asamblea Nacional da Liga Estudantil Galega mostra o apoio aos movimentos en defensa dos dereitos LGTB, xa que entendemos indispensável que a mocidade se forme en valores que deixen atrás a heteronorma, recoñecendo o dereito a un modelo social de libre escolla de tipos de lecer, relacións afectivos sexuais, moda, etc. Alternativas impostas polo patriarcado. A Liga Estudantil Galega manifesta a súa carraxe polas últimas execucións perpetradas polo machismo, destacando o caso do asesinato acontecido en Lugo en recentes datas. Sempre que sexa posíbel, a Liga Estudantil Galega visibilizará a muller e a súa opresión, denunciará a etioloxía das mortes e agresións que non se atopa no fracaso dunha lei, senón na persistencia de fondo dun fondo pouso de machismo na sociedade. Na visibilización da muller como a suxeito oprimido nos planos político, económico, social, lingüístico, implicación de todos os axentes sociais na promoción do traballo das diferentes colectividades de mulleres, así como na persecución legislativa, teñen que atoparse os alicerces dunha mudanza real que remate co xenocidio que estamos fartas de vivir. É indispensável aglutinar aos homes nesta loita e sumar conseguindo o convencemento das resignadas e as escépticas. A Liga Estudantil Galega apoia o acceso á propiedade das explotacións agrarias por parte da muller rural, xa que a grande maioría viven dependendo da propiedade dos seus homes, por tanto, nunha situación de sumisión. Nestes últimos tempos vivemos con un retroceso dos direitos acadados despois de anos de loita. En este contexto, as mulleres somos as máis afectadas. O sistema patriarcal atácanos por todos os lados. Queren controlar a nosa sexualidade e o noso corpo, expulsarnos do mundo laboral e relegarnos de novo a casa cuidando das nosas maiores e crianzas, e de termos sorte e termos traballo, temos salarios máis baixos e contratos de menos tempo. Queren impoñernos o seu ideal de beleza e continúan agredíndonos e matándonos. A Liga Estudantil Galega defínese como feminista, e como feministas que somos, combateremos o sistema patriarcal en todas as súas manifestacións. Como estudantes sufrimos o machismo nas aulas, como sufriremos mañá nos centros de traballo. Para facer fronte a esta situación non abonda o voluntarismo, nin sequera a conciencia. É necesaria organización, porque, como dixo o Che Guevara, sen organización as ideas logo do primeiro momento de impulso van perdendo eficacia. Saudamos a Plataforma en Defensa das Artes Escénicas na súa loita en defensa continua da cultura do país. Desde a Liga Estudantil Galega saudamos o proceso revolucionario que está a vivir en Venezuela, un proceso en que o povo, as clases populares e os desposuídos empodéranse, construen pase niño un modelo social e económico onde elas son as protagonistas. Mañá hai eleccións en Venezuela e desde a Liga Estudantil Galega entendemos esta cita electoral como un paso máis no camiño revolucionario da Venezuela socialista. Como estudantes que nos definimos como internacionalistas, mostramos o noso apoio á candidatura da revolución encabezada por Nicolás Maduro e desexamos que o exemplo socialista de Venezuela siga a lumear e a ser o pulo revolucionario en América Latina e no mundo enteiro. Avante Venezuela socialista. Nos últimos tempos asistimos a unha nova e silenciada recolonización do continente africano. O imperialismo, na súa necesidade de expandirse e apropiarse de novos territorios e recursos, ten lanzado esta nova ofensiva sobre África, comenzando pola intervención francesa na Costa de Marfil, a invasión e destrucción da Libia e recentemente o ataque sobre Mali, sempre axitando fantasmas como o islamismo ou os ataques contra os dereitos humanos. A Liga Estudantil Galega oponse frontalmente a todas as accións e mostrase partidaria do dereito de autodeterminación dos povos e da soberanía nacional destes. Desde a Liga Estudantil Galega rexeitamos a existencia de bases militares estadounidenses na Península de Corea. Ao mesmo tempo, condenamos as maniobras militares de Estados Unidos e Corea do Sur na fronteira, poñendo en perigo a paz na rexión e atentando contra a soberanía. Fronte aos ataques do imperialismo, defendemos a reunificación e a plena soberanía sin incidencias externas. A Liga Estudantil Galega reafirma o seu compromiso coa loita do povo curdo, pola súa liberdade e pola construción dun Estado independente soberano, sen inxerencias nin presións estranxeiras. Ante o novo escenario no abandono da loita armada por parte do Movimento de Liberación Nacional Curdo, a única vía posible para afianzar a paz ten que pasar indubidablemente polo recoñecemento pleno dos seus dereitos nacionais e o respeto deles por parte de Turquía, Irán, Irak e Siria. Desde a Segunda Asamblea Nacional da Liga Estudantil Galega queremos saudar o proceso revolucionario cubano, iniciado hai 54 anos. A loita do povo cubano serve de exemplo a todas as persoas que loitamos pola construción dun Estado galego ceibe socialista e a todas as que loitan, a todas as loitas antiimperialistas iniciadas en Latinoamérica e no mundo.
Por isto, condenamos o bloqueo económico imposto por Estados Unidos contra Cuba e os ataques contra a súa soberanía, que intenta poñer a trancos a construción dunha sociedade máis xusta. A Liga Estudantil Galega expresa a súa condena ás políticas do Estado marroquí de exterminio contra o povo saharaui. Fronto ao ataque á dignidade dos povos, só podemos apostar pola construción dun Estado propio no Sáhara e a descolonización da zona por parte de Marrocos e Mauritania. Dende a Liga Estudantil Galega, compartimos as luitas de todas as nacións en Estado pola súa plena soberanía e o seu dereito a decidir. Dende Palestina, Sáhara, Córcega, Escocia, pasando polas nacións que de xeito obrigado formamos parte do Estado español, o estudantado combativo camiñará ao carón de todas as mozas que nos seus países tecen un futuro de liberdade. Porque queremos decidir e decidiremos vivir nunha Galiza soberana e sen explotación. Adiante a luita dos povos polo seu dereito a trabar o seu propio camiño. Asimismo, saudamos ao nacemento da nova organización xuvenil da Esquerda Berchale, Ernai. Da Liga Estudantil Galega apoiamos a loita exemplar do povo palestiniano pola súa liberdade, a consecución da súa soberanía nacional e contra os xenocidos sionistas na rexión. Contra a política do exterminio, do apartheid e do terror que o réxime de Israel impone aos territorios ocupados, nos defendemos un Estado palestiniano soberano, unido e que respeta os seus territorios históricos. Reafirmando o noso desprezo ao sionismo, viva a resistencia popular palestiniana e viva a Palestina libre. Nos últimos tempos vivemos unha vaga represiva por parte do Estado español contra os movimentos sociais, o sindicalismo en especial cara ao independentismo. Creouse un circo mediático cheo de montaxes e criminalizacións cara á xuventude insumisa, que é perseguida, multada, enxuizada e agredida polas forzas de seguridade do Estado. Nos mesmas somos o xeito desta vaga represiva e son varias as compañeiras multadas por defender os nosos dereitos do estudantado. Porén, a día de hoxe son 6 as galegas presas sometidas a medidas de excepción que atentan contra os dereitos humanos, torturadas, incomunicadas, illadas, dispersas e acusadas de terrorismo por defender a nosa terra. Por iso, a 2ª Asamblea Nacional da Liga Estudantil Galega denuncia a situación das represaliadas e as presas, as súas achegadas que teñen que percorrer miles de quilómetros para poder pasar uns minutos coas súas familiares e amigas, e reivindica a derrogación da lei antiterrorista por incumplimento dos dereitos humanos. Estendemos a nosa reivindicación e solidaridade aos outros povos que sufren a represión do Estado, nomeadamente ao povo vasco. Ante a represión, solidaridade. A Liga Estudantil Galega amosa o seu pesar polo pasamento do comandante Hugo Chávez e do pensador filósofo e economista José Luis San Pedro. Cumpríanse 20 anos o pasado xoves 11 do asasinato en Valencia a mans de neonazis do militante da esquerra independentista dos Países Cataláns, Guillén Aulló. Por iso, a 2ª Asamblea Nacional da Liga reclama que se faga xustiza co asesinato de Guillén. Nin oblín nin perdó. A Liga Estudantil Galega solidarízase cos 5 cubanos presos en cárceles dos Estados Unidos por realizar actividades de defensa contra os grupos terroristas anticubanos situados en Miami e falsamente acusados de espionaxe. A Liga Estudantil Galega saúda a Asamblea Xeral da Alianza Libre de Europea, que ten lugar este fin de semana no Tirol do Sur. Organización que engloba as nacións en Estado, loitando por unha Europa realmente democrática e que permite o exercicio do dereito da autodeterminación.